Chegámonos a Santalla, pero é posible que nunca cheguemos porque Santalla non existe nos mapas e porque os camiños nos poden levar por lugares insospeitados, como a vida, que nos pode traer de volta a Galicia a un actor que marchou, como executivo bancario. Sí, sí, pero é eh, eh, que foron así as circunstancias tamén. Eu como como comecei tarde, xa tiña eh, 28 anos, non? sí, xa tiña 28 anos, cando eh, marchei eh, a estudiar, pois tiña que levar un camiño un pouco máis rápido, porque eh, senón o tempo eh, pasaba. E marchei a estudiar a interpretación aos Estados Unidos. Eu xa o sea, estudiar ala un ano, entón tiña a, a vantaxe do idioma, eh, fun a Los Ángeles a, a estudiar a interpretación, estiven ali dous anos, eh, e, ao chegar a España, empecé a traballar en, bueno, en Madrid. E, entón, eh, traballei en Madrid, estive tem, eh, tempo ali, ata que eh, co tempo apareceu a posibilidade de, de vir a Galicia a facer libro de familia, e xa me, xa me quedei aquí. Entón, sí, nese sentido foi un pouco o camiño ao revés. Dicíamos a Antergos que a fortuna a deusa calva cun único pelo difícil de coller sorría sempre aos audaces. Se cadra simplemente cando tes claro o objetivo o camiño pode dar voltas, pero sempre chegas. Podese eh, eh, interpretar como que tomei decisións arriscadas e tal iso non é o que eu sinto. Eu penso que o sensato nesta vida é eh, intentar as cousas que te apetecen. Se sintes vocación por unha cousa determinada, que non sempre é normal, pois, eh, pois hai que seguilo. Eso é o sensato, esa é a, é a decisión sensata. Que pasa? Que eu tiña vocación xa de pequeno. Eu, cando rematei os estudios, xa quería facer arte dramático. Pero na miña casa, pois, tiñan opinión Eh, a que distí, porque non faz unha carreira normal. Corp, ¿no? vos, eh, vos, eh, no eu non tiña medios para facelo, dependía da miña casa, na miña casa empurraronme a, a facer outra cousa, e fixen outra cousa, estime contento, as circunstancias levaronme a que efectivamente empecei a traballar nunha, nunha empresa, fixen cousas que tamén eran divertidas e que estaba ben, pero chegou un momento que eu dixen, bueno, agora xa, ou agora ou nunca, teño que tomarse xa a decisión. E tomei a decisión sensata, de do meu punto de vista, que seguir o que, que levas no corazón. Este camiño outorga a Manuel San Martín unha perspectiva case única para poder comparar as técnicas de rodaxe e a caridade artística que hai en Galicia e as que hai en Madrid ou nos mesmísimos Estados Unidos. Sí, non hai ninguna diferencia entre a maneira de, de, de gravar unha serie aquí ou, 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 fora. Técnicamente é o mesmo sistema. Nos temos unha industria eh, xa moi desarrollada porque levamos moitos anos eh, facendo e ficción e programas eh, para eh, o canle autonómico, non? As autonomías que temos lingua propia temos esa vantaxe, que hai unha cadena de televisión na que hai que facer eh produción na toa propia lingua. En ese sentido, en Cataluña, no País Vasco, en Galicia temos esa vantaxe porque podemos facer tanto na nosa lingua como en castelán, non? Pero antes de seguir na nosa busca de Santa, ya lembremos que Libro de Familia e Irmá e Case Coetánea doutras series de éxito pero de formatos diferentes, como Terra de Miranda ou A Vida por Diante a vida por diante que desenvolvía precisamente aquí en Sada. De feito, a casa dos meus avós era unha das casas, por fora era unha das casas dunha das protagonistas, cinco mulleres protagonistas, cinco rangos de diferentes que recollía esa problemática do mar, dos mariñeiros, da perigosidade do mar, dese traballo duro, porque comezaba todo por un, naufra un naufraxo onde naufragaban... Non, vos estou facendo de spoiler un pouco, por se si alguén non a viu ainda. Eh? Por bon, si alguén non había vindo, non digo máis, non digo máis. Fixen, non recordo, creo que foron cinco episodios, a mellor sabes ti máis que a min. <laughs> Porque, efectivamente, na vida por diante, unha historia tamén, eu creo que moi, moi interesante, que por primeira vez, ademais, eran cinco mulleres protagonistas, eh, e, bueno, ademais, eh, con moita autenticidade. Eu creo que aí Ramón Campos eh, pelexou moito por, por representar a... Eh, A vida das, das mulleres, dos mariñeiros, con, con autenticidade. A realidade de que se apalpaba na serie era en ocasións tan dura que resultaba difícil de ver pra xente que estaba en situacións parecidas. As series son tamén unha catarse colectiva. Pois había xente eh, daquela, claro, agora diminuí o número de barcos de cerco e tal, Eh, pero daquela ainda había algos máis, mai, máis, non? E logo tamén, pois eso, pois, eh, non é que fose de moitos anos, pero aínda había algún máis. E a, máis que sempre houbo aquí, eu recordo de nena cos camións cheos de sardiñas saían, pero eran pua, 20 camións que puñan Fontán, sardiñas de Fontán. Pois eu recordo que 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 daquela había xente que che dicía que lle costaba traballo ver a serie, porque como era tan realista, sobre todo os primeiros capítulos, non? Que era tan realista con respecto ao tema do mar, os naufragios, a angustia que se pasa, cando os barcos saen de marea ou van a mareas longas, non, porque aquí normalmente pois, pues, vas a... chegas hasta prior, pririñe un pouco máis abaixo de Deira ou hasta Malpica, pero... e aí tamén, eh? pero cando van a... Cando ian a mareas máis, máis longas ou tal, pois pues ese, ese aspecto que era duro, que era duro, non? Re estaba como estaba de esa maneira tan realista, pois había xente que non a podía ver, pero non porque era simplemente polos, porque sufrían. Si. Sí, si. Sí. Pero eu penso que doía exactamente por iso, polo auténtica que era. Porque era, eu creo que foi un, un traballo magnífico de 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 guión e mm, polo que eu sei, creo que que bueno, que Ramón Campos tipo que pelixar Aparecer moito para... porque mesmo, pois pues, bueno, aparecía, eu creo que por primeira vez na televisión de Galicia, unha relación lésbica, había, bueno, pois, pues, a que era a miña muller, tien unha relación con, un, con outra muller, non eran cousas mm, reais, pero, bueno, que, que en aquel momento non era, non era fácil ver na, na televisión. Foi eh, dun, dun, con un mimo, cun cuidado, eh é un xénero completamente diferente, obvio, non? E e foi delicioso, foi como un un valeirarse eh nesta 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 serie que para min é eh, está con letras de ouro na no audiovisual galego. E eu, bueno, era o marido dunha delas. E todos morríamos no no primeiro episodio. Eh, si, sí, viña o naufrasio. O que é que eu, pois, no meu caso, despois eh, aparecía soños ali coa co miña muller, que era Berta Ogea, e iso me permitiu, pois, <laughs> de, permanecer un poquinho máis de tempo eh, na, na serie, non? Eh, xa digo, creo que foi un traballo, foi un traballo tamén magnífico. O director Carlos Sedes, cando, Sedes cando nos dixéranos, algunha peli de Ken Loach, de realismo británico? Ben, pois non a viche este de las que ver, porque este é a premisa para esta serie. Entón, quero dicir, era dese corte, pero era mariñeira. Daquela había tamén mareas, moitas mareas, vivas, eh, non tan vivas, pero si sí, Pero prosigamos coa nosa procura de Santalla, maliado que nos advertía en xa no título do primeiro capítulo da serie, chamábase Santalla non ven no mapa. Eu eh, fixera Géminis en, en, para a televisión española, que era unha telenovela que funcionou moi ben tamén. En Géminis, Géminis producía unha eh, José María Besteiro, que e ali coñecímonos. Entón, eh, bueno, a casualidade fixo que eu era galego, eh, ao rematar Géminis xa eh, Besteiro andaba pergeñando eh, libro de familia, pero ainda tardou eh, tempo, eh, me dixo chamareite porque teño aí un proxecto eh, moi bo e tal. E eu, non sei, ao cabo do ano eh, chamoume pero eu xa estaba a facer, eh, eu estaba facendo nese momento outra serie en que se rodaba en Málaga, eh, que era unha serie diaria, que era Rayán, e o tiña moi difícil. Eh, de feito, comecei a primeira, a primeira temporada de Libro de Familia, Estaba compaginando a Rayán con Libro de Familia, unha auténtica eh, locura. Agora miro para atrás e non sería capaz de facelo, pero, pero bueno, eh, o, o, o empurre da súventude naquel momento sí. É, é libro de Familia era un pouco a historia de moitas familias galegas que tiñamos relación co rural, así que Manuel tivo que aprender a coller un sacho e traballar ata ter bochas nas mans ou case. Eu son urbanita, sí, eh, pero bueno, vivo en Galicia, eh, en Galicia todos, de alguna maneira ou de outra, temos algún contacto eh, co campo, pero si sí é certo que cando tes que preparar un... o meu personaxe era un labrego, entón eh, eu Tratei de eh, asumir e asimilar as maneiras de de facer, de falar e de traballar eh, dos labregos. Entón, bueno, o verano xusto anterior eh a comenzar a eh, a grabación, pois pasei pois pasei tempo aprendendo a usar a gadaña, o fouciño, a muxir eh, cousas a, a usar o sacho, a picar leña, ben, o, o normal. Callos non moitos, non. Non <laughs> cheguei, non cheguei, non cheguei a, non cheguei a ter callos. Dentro da familia das series galegas houbo outra que trataba tamén o mundo da Galicia interior, o mundo da terra, pero cun estilo, digamos, algo máxico. Bueno, Terra de Miranda, eh, para mí foi un regalo. Eu recordo que, que empecé a, a, a buscar un pouco por onde podo tirar para facer un personaxe que evidentemente era rural, non era de, de mar, porque Terra de Miranda era no interior, cos gandeiros e todo isto. Eu son de Arzúa, Entón aí atopei a clave. Quero dicir, a mí o mundo de... Anda que me vin para Vigo de moi pequeniño, pero todo ese mundo da aldea, das vacas, eh, todo eso me encanta. Anda que tamén me gusta o mar, pero eu, cando podo me, me perdo por aí nos prados e todas esas cousas. Eso, eso é a... Bueno, foi a miña infancia. Eh, eu creo que Terra de Miranda nacía un pouco de, de, de intentar... Eh expandir, eh, temos explorar máis esa posibilidade de que abriu eh, que abriu Mareas Vivas, que decir, de repente Mareas Vivas é un exitazo, entón era non exactamente replicalo, pero si sí facer unha serie que pudese ser recoñecible pro público como unha serie un pouco do estilo de, de Mareas Vivas, pero feita eh, con, eso, con personaxes moi diferentes, nun entorno moi moi diferente, entón, eh, xa, non é na, xa non é a costa e o, e o interior da, e da montaña, esa Galicia rural eh, do norte de Lugo eh, mesturado tamén conectando un pouco con, con un mundo así cun que iriano eh, facendo eso de aí o título de Terra de Miranda eh, xogando con Mondoñedo como ese, como ese lugar eh, medio máxico con elementos que a mí era das cousas que máis me apetecía traballar, elementos de, de realismo máxico, me gustaba moito aquel aquel carteiro que rompía a cuarta parede e eh, nos eh, falaba directamente a nos, que aparte estaba moi conectado tamén con, con Fellini, no, no fondo. Que decir. Por onde tiro eu? Dentro de que, claro, a xente que vivimos nas cidades estamos un pouco refinados. algúns máis que outros. E recordo, eh, empecé a ver personaxes eh, os que eu recordaba de pequeno e eh, de, e de Arzúa e todo isto. E, eh, e algún personaxe tamén nesa época nos arredores de Vigo que eu coñecía. Tipos que, curiosamente, ainda hoxe en día hai por moito que, que, que che chame a atención, que viven nas aforas das cidades, pero que viven dunha maneira eh, como se si viviran hai 50, 60 anos, aínda hai ese mundo por aí tal. As series, incluso as de fantasía máis absoluta, parten dunha realidade, e para interpretar, os actores tamén construen así os seus personaxes. Entón eu tiña un tío que era un personaxe, mi... o sea, eh, eh, eh excepcional para imitar. Era destes típicos tíos que entran a un e dicen: "Eh, a ver, pon aí un vello, non sei que, ruidoso, tal", no este tipo que era gandeiro. El curiosamente era gandeiro. Na súa vida dedicouse, eh, tiña unha carnicería, familia e todo isto. Bueno, fixeime moito, moito nel. Como se movían, como comían, como falaban, ese tipo de cousas no? grandes que fan eh e despois un pouco o, o tema picaresco deste tipo de personaxes que hai nas aldeas que un pouco están a buscar a vida como poden, eh, non saben de nada, pero saben de todo. Bueno, ese foi o principio de Terra de Miranda, e despois, coa fortuna de que nos tiramos, non sei, seis, sete, oito anos, por recorrendo Galicia en sitios fantásticos, polas granxas, polas casas da xente, maravilloso, todo eso en Mondoñedo pero non seguimos buscando Santa lla por terras de Melide e non debería ser tan difícil de atopar, pois foi unha das series máis longevas da Televisión de Galicia. Claro, é que eh, a ver, Libro de familia foi en principio eu son dos que penso os americanos que que de, da industria do entretemento saben un pouquiño. Eles teñen unha máxima clara, que é que non hai que apearse dun éxito un éxito non hai que deixalo. Un éxito hai que disfrutalo mentres dure. Despois hai que saber decidir tamén, pero esa cousa dos produtores ou das canes tal, bueno, se si un produto que está funcionando moi ben, rematalo en alto ou eh, deixar que vaya agonizando. Non? Eso está claro que, que non é bon, deixar que, que agonice e rematalo en alto está ben. Eso foi o que fixeron eh, con o libro de familia, porque o libro de familia que durou moitísimo tempo, pero continuaba con grandes datos de de audiencia. Pero decidiron rematálo. Decidir rematar cunha serie é como romper unha familia. Hai que mirar ben como o faz, porque os finais poden ser traumáticos. Bueno, radio. Eh, para fechar o palabra... libro de familia, bueno, claro. o final foi un pouco foi un pouco brusco, é eh? eh, mataron a serie eh, matando ao o personaxe de de Manuel Cabanas, ¿no? E iso sí si que, eh, bueno, é unha espina que teñen, pero que, que a ten a televisión, que a teñen os productores e que a ten o público. Eh? Eh, pois pues eu non sei todos de acordo en, en, en que iso foi unha pequena equivocación. O que non foi unha equivocación foi gravar os exteriores da serie en terras de Melide. Rodamos en Melide como podíamos gravar en outros sitio de Galicia, pero Melide eh, foi, a, foi a, a, base, a base do exterior recollía moi ben eh, o que o rural, o que o rural galego de interior. Libro de familia foi unha das series de máis éxito da TVG, un éxito que se mantivo incluso anos. Se cadra a clave dese de éxito duradeiro foi que non se representaba a todos os galegos. Era o libro de familia de cada un de nós. Como se consegue unha serie de éxito é casi é imposible non? De, de, de saber. Analizas a posteriori, por que tivo éxito unha serie. Pero eh, cociñala de, de antemán é imposible. Esta serie en concreto eh, tivo éxito por moitas razones, pero eh, eu penso que principalmente foi porque eh, bueno, puso en imaxen os recordos de varias eracións de, de galegos. Recordos que os tiñan na, que os tiñan na memoria ou en algunha foto pero non, non nos tiñan en ni imaxes porque na que nos tempo nos anos 60 pues non había eh, nin vídeos nin móviles como agora que que gravamos todo. Entón iso ben feito como foi porque estaban moi ben dibujados os personaxes, estaban moi ben dibujadas as, as situacións, pois a xente de moita ilusión lembrar pues, pues como era unha matanza, unha colleita, unha carreira de sacos, as cousas de as cousas de antes, non? Esta explicación de memoria colectiva, por chamalo así, cubre só unha parte, pero non explica o éxito en cidades da costa, nen o éxito de series costeiras como a vida por diante en terras do interior. Porque as historias son absolutamente distintas, ou se cadra, non tanto. Bueno, non, porque, por exemplo, nunha provincia como Ourense, despoboada, que veu mm, mm, durante, moi, durante moitísimos anos marchar os homens á emigración, é eh, eh, a mesma historia. Non? Eh, ese esas mulleres que teñen que botar en, en riba do lombo a carga eh é sobrevivir como como se poida aí con esa solidaridade entre entre mulleres eh que fan que cada o día a día poida ser eh levable de unha maneira. e por iso coa na na xente, porque a xente se recoñece, non? E por, e, pero a xente os os galegos, a xente de Sada, a xente de Redes, a xente do Mar, a xente da, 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 do do agro, do interior, eh, pero tamén de, de outros lugares do mundo, non? Porque hai esa verdade. Claro, porque eh, ao final eh, os valores universais están en todos os lados, quero dicir, unha historia de amor, unha historia de traicións, eh, unha historia de, de, amizade, de amizade, unha historia de, non sei, un crimen. Esas cousas son eh, cousas universais que postas eh, nun, lugar, nun lugar concreto pois pues, poden ser enriquecidas. Recoñecerse en pantalla pode ser parte da construcción dun éxito, pero o libro de familia tamén foi visto máis aló das nosas fronteiras. Ese foi, ademais, eh, eh, unha eh, das claves, ou das principais claves do de, de libro de familia. A xente recoñecíase, recoñecía, eh, o eles mesmos ou alguén do seu povo ou, ou da súa aldea. Non? A familia do labrego e loitador existía, a familia do indiano existía, a familia do cacique existía, non? Os lugares, a, a recreación desas de, de memorias, como falábamos antes, foi clave do éxito. Isto, a xente de aquí, lóxicamente, chamanos moito a atención. E a xente de Ohio que teñen que danzas e que apeteza ver como vivían as familias, eh, nun, nunha región eh, de España eh, recóndita, pois, pois tamén. libro de familia vendeuse a Estados Unidos, eh, creo que foi das primeiras series, senón a primeira que, que, que se vendeu a, a unha canle de Estados Unidos. Nove temporadas, centos de episodios, unha repercusión social enorme e esa repercusión ten unha utilidade tamén enorme. Unha utilidade que non se ve a primeira vista, pero que está aí pretensión. Nove anos, no, que, sí, sí, nove anos, 320 e... capítulos, ou así. Sí. Eh, eh, moi ben, o sea, eh, realmente a serie caeu moi ben eh, en Galicia, e eh, a xente enganchouse eh, coa serie. E co personaxe de Manuel Cabanas, identificouse moito porque nel veían o labrego loitador que non permitía as injustizas, que trataba de sacar a súa familia adiante, que era cariñoso, que tal, era era un saco de virtudes. Eh, entón, bueno, nada, eh si sí, é certo que que gustou eh, gustou moito, pero a serie en geral gustou moitísimo. A min eh bueno, eu recibía moitas mostras de cariño da xente, non? Eh, Podía contar mil anécdotas, pero eh, vou contar unha que me dixo unha vez unha enfermeira que resume un pouco eh, o que significou o libro de familia eh, para xente en Galicia. Unha enfermeira de planta do Hospital de Santiago disimo un día que o momento da semana no que recibían menos timbrazos para ir a atender pacientes ás habitacións era o domingo pola noite durante a misión de libro de familia, que máxicamente as pequenas doenzas desaparecían e había menos queixas. Non? Eso é moi bonito, foi unha das cousas máis bonitas que, que me dixeron e que resume eh, pois pues, o que significou a serie. As series poden semellar produtos de consumo, alleos a iso que chamamos cultura. Simple entretemento valeiro, pero non é así. Libro de familia, mareas vivas, pratos combinados, padre casares, a vida por diante... Toda a produción audiovisual galega axuda a esta sociedade axuda a comprendernos entre nós, a coñecernos, a sermos mellores. Si, sí, claro. O sea, a ver, eu creo que das, a ver, é algo eh, que a moita xente pode soar, que, un naufraxo, que unha un naufragio, que unhas viúvas, tal, pero é que de repente eh, entran ali. Na, eh, faz realidade. conseguimos transmitir e, e, e que a xente vexa... eh, como é realmente a cales son as vivencias desas mulleres, cal, cales son os seus sofrimentos, a a, a a súa vida. Eu creo que iso é, é fundamental, iso axuda, axuda, pode axudar en, en grande medida a que a xente comprenda a realidade das cousas, que é un pouco o, nosa, o fin do noso, do noso traballo. Non? Ainda máis importante, porque é darlle carta de da naturaleza a unha realidade a que habitualmente eh, vivimos allé, o sea, que no nos pasa a nos. Y, y ahí ainda o valor é, é maior non? para aceptarnos nas nosas diferencias para, para aceptarnos é, e, e, e acollernos non? e que, que non haxa ningún aspecto da vida que quede na fronteira do, do, do que non se pode contar eh, porque se non se conta non existe sí, a industria do entretenimento Pues eh, eh, para entreter, pero que entreter, entreter es muy importante, eh, porque hay, eh, acompaña a esa gente. ¿no? Entonces, no es una industria, quiero decir, no es algo esencial, pero es algo muy importante, eh, es muy bonito, eh, es muy agradecido. E a xente cando lle dás, cando lle faz compañía, cando lle fas sorrir ou ser feliz recordando algo, pois eh, agradece o moito, non? Nesse sentido pois eh, está moi ben, eh, moi agradecido para nós. É importante que contemos as nosas historias mm, do noso territorio. É dicir, eu creo que cando cando mm, algo ten éxito, que nunca se sabe por qué, non? Pero O, o, o coinciden, concorren eh varios aspectos e eh, o tema ten que ser universal para chegar, pero dende un dende un lugar, dende o territorio. O futuro, en principio eh eh o futuro vai evolucionando moi rápido, o que antes eh o que antes tardaba décadas en en modificarse, agora se modifica en, en de ano a ano, non? As tecnoloxías avanzan moitísimo parece claro que o tema das, das plataformas eh, é unha maneira de consumir nova que chegou para quedarse e iso eh, abre, eh, abre moitas oportunidades para a industria. Hai que pensar xa dun xeito global en lugar de, de dun xeito local, pero eh, está moi ben porque se pode consumir as cousas que podemos consumir nós, ao mesmo tempo podemos amosalas o mundo e ao revés. Eh, está moi ben, eu, a mí, eu Penso que dende o punto de vista audiovisual o futuro é, é bo. As novas maneiras de consumir produtos audiovisuais, como a televisión a carta de Televisión de Galicia, onde podes ver moitas das series das que temos falado no programa, esas novas vías de conexión poden axudar a facer o audiovisual aínda máis visto, pero sempre sen perder a perspectiva do fundamental, do máis importante o que faga falta, porque todo é nutrirse, todo alimenta, todo é alimento para, para o corpo, para o peto, e tamén para, para o espírito, entón, e para a cabeza. Daquela estar en contacto con diferentes eh, rangos de idade, con, con público, todo totalmente tal, dispar, eh, sobre todo polo que ten isto de, da, da interpretación eh, en todos os eidos, non? Porque estás en contacto con moitísimo tipo de xente, e iso é maravilloso porque o público para min é o máis importante. E eh, se non houbera público, se non houbera xente que quere que recibir, pois non teria sentido nada o que facemos. Daquela, para mi, o público é fundamental, importantísimo en todo. Eh, ademais, eh, creo que temos, nós aquí en Galicia, temos un público maravilloso que é un público que ten a súa parte de exixencia, pero tamén ten a súa parte de comprensión, a súa parte de... Co é moi colaborativo e logo tamén participa, por exemplo, no ido no do Humor participa tamén moi ben, porque é cómplice e eh, logo tamén eh, o que lle das sexa pois, máis cómico, máis dramático, sempre recibe con moi tan, como te agrada, eso es muy de agradecer A ver, yo pienso que básicamente a Lingua fue la razón de ser de que naciera Televisión de Galicia, TVG, no es TVC ni es TVV, es eh, TVG. A Lingua, el fomento de la lengua, yo pienso que es fundamental. Que, que luego se convierte en una industria y nos da de comer, pues también. Pero en principio la razón de ser es divulgativa y es, pienso que es cultural. ¿no? Y, y así debería ser. A lo mejor no siempre ocurre, pero así debería ser.